Boa noite a todos e a todas. Con carácter previo ao inicio neste caso da sesión e do orde do día, vamos a facer lectura dunha declaración institucional do Concello de Carballo con motivo do 8 de marzo, Día Internacional da Muller do ano 2026, neste caso consensuada con todos os grupos que amosaron o seu acordo. Paso á lectura da mesma. Este 8 de marzo de 2026, Día Internacional da Muller, en Carballo queremos poñerlle voz ás vidas cotiás que sosteñen o mundo sen ocupar titulares. Mulleres que coidan, que traballan dentro e fora da casa, que loitan por chegar a fin de mes, que acompañan, que educan, que emprenden, que lideran, moitas veces sen recoñecemento. Falamos de mulleres concretas, coas súas historias, cos seus esforzos e tamén coas súas feridas, porque detrás de cada dereito conquistado hai nomes e apelidos, hai loitas silenciosas, renuncias e valentía. Dereitos, xustiza, acción non é só o lema das Nacións Unidas para este ano 2026. É unha exixencia colectiva, é o recordatorio de que a igualdade real precisa compromiso e feitos. É, en definitiva, a afirmación dun principio básico, que todas as mulleres e nenas poidan vivir sen medo, sen culpa e sen límites impostos. É xustiza reclamar igualdade salarial por un mesmo traballo. É xustiza exixir condicións laborais dignas. É xustiza compartir os coidados. É xustiza vivir libres de violencias, de comentarios que denigran, de xestos que invaden, de silencios que pesan. Cando dicimos para todas as mulleres e nenas, falamos de non deixar a ninguén atrás. Mulleres do urbano e do rural, novas e maiores, migrantes, con discapacidade, LGTBI, traballadoras dos coidados, do comercio, da industria, do sector agrario e dos servizos. Mulleres que manteñen viva a cultura, o deporte, o asociacionismo e a vida comunitaria en Carballo. A igualdade será real cando todas podamos vivir sen medo, sen pobreza, sen barreiras e sen silencios impostos. Desde o Concello de Carballo reafirmamos o noso compromiso firme e continuado coa igualdade. Falamos de accións concretas, servizos que acompañan e protexen as vítimas de violencia machista, programas que favorecen a conciliación e a corresponsabilidade, iniciativas que achegan a igualdade ás familias, como a programación de Landras a Carballos e espazos que ofrecen referentes ás nenas e adolescentes, como demostra o éxito de Landraciencia, impulsando vocacións científicas femininas. Trátase de que cada nena de Carballo poida pensar con convicción eu tamén podo. Neste 8 de marzo convidamos a toda a veciñanza a mirar arredor con outros ollos, a recoñecer quen sostén, quen organiza, quen coida, quen escoita, quen cede sempre primeiro. A igualdade construíse tamén nos xestos pequenos, compartir as tarefas, respectar os límites, educar sen estereotipos, non rir das bromas que doen. Se cada persoa fai a súa parte, se cada un de nós facemos a nosa parte, o lema deste ano deixará de ser unha consigna para converterse nun compromiso colectivo. Porque cando falamos de dereitos, de xustiza e de acción para todas as mulleres e nenas, non estamos a pedir privilexios, estamos a reclamar algo tan esencial como vivir con dignidade. E cando iso sexa unha realidade plena, gañaremos en humanidade, en liberdade e en futuro. En Carballo, a 23 de febreiro de 2026. Entramos xa, despois da lectura da Declaración Institucional por 8 de marzo, damos comezo á sesión ordinaria do Pleno Municipal previsto para hoxe 23 de febreiro do ano 2026, como orde do día. En primeiro lugar, a aprobación, o punto número 1 é a aprobación da acta da sesión anterior. Entendo que por unanimidade, polo tanto, apróbase o número 1 por unanimidade. O punto número 2, convenio, a aprobación, encomenda de xestión, a aprobación do convenio tipo de colaboración para a asunción pola Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia da convocatoria de desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para o acceso ás categorías de policía e oficial de policía dos corpos de policía local e as prazas de auxiliares de policía local. O ditame da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas do luns 16 de febreiro di o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da proposta contida no expediente, cuya parte expositiva xa é coñecida polos grupos.
Sen debate, sometido o asunto a votación, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas, por unanimidade dos seus membros, ditamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. O Concello de Carballo encomenda á Administración Xeral da Comunidade Autónoma de Galicia as competencias relativas á convocatoria e desenvolvemento dos procesos selectivos unitarios para acceso ás categorías de policía e oficial de policía do Corpo da Policía Local de Carballo e as prazas auxiliares de Policía Local, por todo o tempo de vixencia do convenio que se aproba. Facultase ao señor alcalde para a asignatura deste convenio en representación do Concello de Carballo. Entendo que se mantén o sentido do manifestado na comisión, por tanto, sí, apróbase por unanimidade. Non sei se queren os grupos manifestar algo, seguimos daquela. O punto número 3, expediente de recoñecemento de obrigas de exercicios anteriores. Aprobación. O ditame da Comisión Informativa Especial de Contas do 16 de febreiro do 26 di o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da proposta do alcalde contida no expediente cuya parte expositiva se transcribe. Achégase a relación de facturas correspondentes a prestacións realizadas en exercicios anteriores e de importe total de 74.037,55 euros. Estamos falando, lógicamente, de recoñecemento extrajudicial. Nas facturas incluídas na antedita relación queda acreditada a execución das obras ou servizos ou a recepción dos efectos e contan coa conformidade do alcalde ou concelleiro delegado competente e, no seu caso, do persoal municipal responsable. A intervención municipal emitiu informe ás anteditas facturas. Estas facturas que se pretenden aprobar non se aprobaron no seu debido momento por non ter entrada no Rexistro Xeral antes da data fixada como límite para tramitar gastos do ano 2025. Non sei se os grupos queren manifestar algo. Sí, boa tarde. O noso grupo mantén un sentido do voto da abstención. Isto ven sendo habitual pois todos os anos de forma reiterada no noso Concello, pois polos mesmos argumentos que solemos argumentar habitualmente. Bueno, pois aos proveedores hai que pagarlles, simplemente intentar que teñan ansia de registrar as facturas en tempo e forma, que así cada vez evitaremos máis esta cuantía sempre nos primeiros meses do ano. Por parte do portavoz do Partido Popular. Sí, moi boa noite a todos e a todas. Bueno, nós, como ven sendo habitual, ímonos a abster, porque entendemos que non podemos opoñernos a que os servizos que foron prestados ao Concello se liquiden en tempo e forma, bueno, en tempo relativamente, porque se non presentan as facturas en tempo, pois non se pode liquidar en tempo, pero, bueno, isto xa é unha responsabilidade dos emisores das facturas, non? E nós o que sí que queremos facer fincapé nos motivos de reparo que figuran no informe da interventora, non? Eu creo que xa é recurrente, entendo que nos últimos anos estivo intentando paliar un pouco todas estas actuacións, pero eu creo que este informe é bastante vehemente coa situación que se ven mantendo no tempo, non? Hai certos servizos que son susceptivos de contratación pública e eu creo que isto debería de poñérselle xa remedio por parte do goberno local, non? Estamos falando de traballos que se realizan de xeito repetitivo, de xeito constante, que, como decimos, son susceptibles de facer o seu proceso de publicidade, de procedimento ou forma de adxudicación que correspondan, non? E despois tamén nos chama a atención que se siga mantendo unha práctica que entendemos que a día de hoxe debería de estar xa máis que abolida, que é a contratación verbal de certos traballos, non? Isto, de verdade, que non entendemos que no ano 2026 un concello como Carballo este facendo contratación verbal de certos traballos que entendemos, e entendemos que así tamén o manifesta a señora interventora, que non son susceptibles de ser tratados como supostos de emerxencia, non? E entón, un pouco poñer un pouco fincapé en esa situación e esperemos que estas chamadas de atención pois que non se manteñan no tempo e que na medida do posible se vayan solucionando. Nós tamén
hai un tema que nos chama poderosamente a atención, que é a situación do pago das estancias das mascotas, bueno, en este caso dos animais que entendemos que son animais que son abandonados no noso municipio, e estamos a falar dunhas cuantías bastante importantes, e dende o noso grupo entendemos que hai que facer unha reflexión con respecto a esta situación e ser un pouquiño máis ambiciosos, pero, bueno, é algo que intentaremos afrontar en plenos sucesivos. Polo demais, reitero, mantemos o sentido do voto na abstención manifestado na comisión. Vai, neste caso, polo BNG, a Conselleira de Facenda. Boa noite. Bueno, decir que o recoñecemento extrajudicial todos os anos ven aquí porque sempre hai facturas, en este caso que entran con posterioridade ao pecho da contabilidade, non, do exercicio do 2025. Os servicios hai que prestalos, a cidadanía non entende a veces, e a administración é lenta. En ese sentido, se o Concelleiro de Contratación quere puntualizar algunha cuestión en relación cos contratos, as referencias que se están dicindo aquí, o volumen de contratación é moi alto, e o Concello, como administración, ten os seus tempos e a veces non se entende ben, non? Pero sí, como se está dicindo, ou como ben incidía, se están intentando solucionar. E en relación ao que decía das facturas en relación dos animais, hai que decir que é algo que obriga a propia lei. E eu son da Conselleira de Facenda e o Concelleiro de Servicios pode, se quere, comentar algo, pero é tamén do que digo que non é xusto en este sentido o que a lei lle obriga a un Concello a facer precisamente para poder cumplila. E vese na evolución dos gastos ao longo destes anos precisamente en este tema. Non sei se o Concelleiro de Contratación... Sí, simplemente por aclarar, porque me chama a atención que sorprenda a vehemencia do informe de intervención, cando, si se analizan todos os informes de intervención que se sucederon desde o principio do mandato, se ve claramente unha reducción da porcentaxe de reparo sobre a contía do orzamento. Ano pasado analizábamos que pasábamos dun 13% a un 7%. En tal caso, en relación con varios dos contratos que se citan no informe de intervención, mantemento de instalacións deportivas, suministro de peles e estelas, material da Brigada de Obras, produtos químicos das instalacións, están en licitación, porque o obxectivo do Goberno, evidentemente, é regularizar todo este tipo de contratacións, como xa ven demostrando desde o inicio do mandato, e seguimos traballando para 12 millóns de euros que se xestionan no Departamento de Contratación. 74.000 euros é bastante pouco diñeiro e, además, se facemos unha comparación con concellos da zona. Simplemente para rematar, a hemeroteca hai un par de días sinalaba que o Concello de Carballo, co de Lalín e o de Pontevedra eran os tres concellos de Galicia que tiñan os servizos ca contratación ao día. Grazas. Despois das aclaracións feitas, simplemente puntualizar por parte que nas facturas, como dixen, nas facturas que se inclúen na relación que acabamos de nomear, queda acreditada a execución das obras ou servizos, que eu creo que tamén é importante ter en conta. Entendemos daquela que con a abstención do Partido Socialista, coa abstención do Partido Popular, queda aprobada con 13 votos a favor do BNG o punto número 3. Pasamos ao punto número 4, convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galiza e os sistemas de responsabilidade ampliada de residuos de envases domésticos, de envases lixeiros e papel cartón dun só uso. Aprobación da mesma. O ditame da Comisión Informativa de Réxime Interior e Asuntos Xerais di o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da proposta do Concelleiro Delegado de Servicios Medio Ambiente, Praes e Protección Civil, xunto coa técnica de Administración Xeral, contido no expediente, cuya parte expositiva xa é coñecida. Sometido o asunto a votación, a Comisión Informativa do Réxime Interior e Asuntos Xerais, por unanimidade dos seus membros, ditamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo.
Primeiro, manifestar a vontade do Concello de Carballo de adherirse formal e expresamente ao convenio de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e os sistemas de responsabilidade ampliada dos produtores de envases lixeiros e papel cartón dun só uso, aceptando todas e cada unha das clausas e asumindo as obrigas e compromisos derivados deste. Non sei se por parte dos grupos queren manifestar algo. Si, por parte do portavoz do Grupo Socialista. Sí, nos queríamos decir que este convenio, ademais, pon o acento en dous aspectos que para os socialistas son prioritarios. O primeiro sería a transparencia e porque o acordo obriga a implementar ferramentas tecnolóxicas e plataformas electrónicas que van a mellorar moitísimo a regresibilidade dos nosos residuos, garantindo así un control riguroso sobre onde vai a parar cada envase e como se facturan estes servicios. Pero, por outra banda, ademais, o documento inclúe o compromiso de financiar campañas de información e sensibilización ambiental. E para nós isto é clave, porque por moitos contenedores que poñamos na rúa e hai éxito de reciclaxe no noso concello, o éxito fundamental comeza nas cociñas dos nosos veciños e veciñas. Explicarlles ben a importancia de separar os materiais e reducir os impropios vai axudar, ademais, a acadar estes obxectivos de reciclaxe de xeito moito máis eficaz. En resumo, votamos a favor porque consideramos que é unha ferramenta indispensable para seguir avanzando cara a un Carballo máis sostible e limpo e, ademais, cumprimos ca nosa obriga de mellorar a xestión dos servicios públicos, coidamos do noso contorno e, ao mesmo tempo, protexemos intereses económicos do noso concello, asegurando o financiamento que nos corresponda. Gracias. Por parte do Grupo Popular, o seu portavoz. Simplemente manifestar que mantemos o sentido de voto manifestado na comisión a favor. Non sei se quere manifestar algo o portavoz neste caso do... Boa tarde a todos e a todas. Nada, simplemente agradecer o sentido de voto. Simplemente unha adhesión a un convenio que negociaron tanto a Consellería de Medio Ambiente como os sistemas de responsabilidade ampliada. Como xa vimos nos últimos plenos de aprobar convenios deste tipo, anteriormente, pois, fraccións como foron as de electrodomésticos, RAEs, aceites, textil. Neste caso, pois traemos tanto de envases lixeiros como para a fracción de cartón. Seguirá sendo Ecoembes, neste caso, o sistema de responsabilidade ampliada que continúa prestando servicio e nese sentido continuará tamén efectivamente ofrecendo tanto que se recollen neste convenio, que serían tanto medios para containerización como as propias accións de sensibilización que efectivamente son importantes para incrementar cada día o nivel de separación que temos que efectivamente responsabilizarnos e realizar desde os propios fogares de Carballo. Gracias. Gracias. Entendo que por unanimidade, entón, aprobamos o punto número 4. Pasamos agora á parte de control, punto número 5, moción do Grupo Municipal do Partido Popular, con rexistro, condenando o vandalismo contra as sedes do Partido Popular de Galicia. Esta, sí. Ditame da Comisión Informativa, o ditame da Comisión Informativa da Réxime Interior e Xuntas Xerais di o seguinte: a Presidenta da sesión dou conta da moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular condenando o vandalismo contra as sedes do Partido Popular de Galicia, así como coa calquera outro acto de natureza similar dirixido contra as sedes de formacións políticas democráticamente constituídas. O voceiro do Grupo Municipal do Partido Popular defendeu o contido da moción. Sometido o asunto a votación, con 8 abstencións a dos representantes do Grupo Municipal do BNG e do representante do Grupo Municipal do PSDG-PSOE e 3 votos a favor dos representantes do Grupo Municipal do Partido Popular, a Comisión Informativa de Réxime Interior e Xuntas Xerais ditamina favorablemente a moción presentada e propón ao Pleno a adopción do acordo da parte resolutiva. Para a defensa da mesma ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Moitas gracias, alcalde. Hai intervencións que un preferiría non ter que traer a este pleno, non? Esta é unha delas, porque cando o que nos reúne non é un debate de ideas ni unha discrepancia política, sino a necesidade de condear actos de vandalismo contra sedes políticas, é sinal de que algo está a fallar, non?
Precisamente porque algo está a fallar, entendemos que esta iniciativa é necesaria e urxente. Quero deixar claro que é unha iniciativa que se está a presentar na maioría dos concellos de toda Galicia. Nos últimos días producíronse ataques contra as sedes do Partido Popular en Galicia, feitos que supuxeron pintadas, empapelados e sinalamentos nas sedes do Partido Popular. Lamentablemente non falamos dun feito aillado, non falamos dunha reiteración, e cando os feitos se repiten xa non podemos falar de que se trate dunha anécdota. Estamos ante unha dinámica que entendemos que compre frear. E non só falamos de sedes políticas, chegouse ao extremo de atacar propiedades privadas de persoas que nada que teñen que ver coa actividade institucional, como é o caso que ocorreu coa Academia Privada do Secretario Xeral de Novas Xeracións de Galicia, sinalada polo simple feito de ser propiedade dun militante do Partido Popular. E iso, ao noso entender, xa non é discrepancia política. Isto xa é intimidación. Pero queremos deixar claro que isto non vai de victimismo do Partido Popular. Isto vai de que modelo de convivencia queremos para Galicia. Vai dunha cuestión que afecta directamente á saúde democrática. Porque a pregunta de fondo é moi sinxela. Temos ou non temos límites? Hai ou non hai liñas vermellas que ningún demócrata debe cruzar? O Partido Popular teno claro. Para noso entender, si hai límites e si debe de haber liñas vermellas. Porque a democracia non se sostén só sobre maiorías, sosténse sobre regras compartidas, sobre o respeto ás institucións e sobre o respeto ás formacións políticas democráticamente constituídas, sobre o respeto á legalidade e aos espazos públicos e tamén aos privados. Sen esas reglas básicas queda o antidemocrático, queda a lei do que máis ruído fai, do que máis intimida ou do que máis sinala. E isto creo que nestes tempos non o podemos permitir. Galicia sempre foi un exemplo de tranquilidade e o noso concello tamén, pluralismo e convivencia. Aquí houbo debates intensos, houbo confrontación ideolóxica, pero sempre dentro dun marco de respeto. E ese é o patrimonio democrático que temos que preservar. E non podemos permitir que se erosione. Porque cando se empapela unha sede, cando se utiliza unha fachada como taboleiro de confrontación, cando se sinala a unha persoa polo seu compromiso político, non se atacan paredes, atácase o dereito de miles de cidadáns a organizarse libremente. Atácase a persoas que teñen familias, que sofren e sofren moito ao ver estas cousas. Atácase unha peza esencial da nosa arquitectura democrática. Isto, que lles vou amosar, se se pode ver, nas distintas sedes en Ourense, Lugo, Santiago, Sada e Gondomar, as nosas sedes empapeladas, nós entendemos que non é liberdade de expresión. Nós entendemos a liberdade de expresión efectivamente como un dereito fundamental, pero non ampara a liberdade de expresión a vandalización nin a ocupación indebida dos espazos, e tampouco a intimidación simbólica. A liberdade de expresión exercítase coa palabra, co argumento, co debate e coa mobilización cívica dentro da lei, non coa imposición nin con unha deterioración do alleo. Hoxe, os ataques dos que falamos foron contra as sedes do Partido Popular, pero mañá poden ser contra calquera outro partido. E a nosa posición, quero deixalo ben claro, sería exactamente a mesma. Condenar firme, sen peros, sen matices e sen silencios. Por iso, entendemos esta moción como que non é partidista. É unha defensa do sistema democrático no seu conxunto, porque se introducimos matices, se relativizamos, se dicimos depende, estaremos enviando unha mensaxe perigosa. Estaremos mandando a mensaxe de que hai política aceptable e violencia política inaceptable. Segundo, quen sexa o destinatario, iso está claro. Non podemos aceptar que haxa violencia política aceptable ou inaceptable, dependendo de quen sexa o destinatario dela. Entendemos isto profundamente antidemocrático.
A erosión democrática non comeza cun gran acontecemento, comeza precisamente con pequenas tolerancias, con pequenos silencios e con pequenas xustificacións. E hoxe temos a oportunidade de deixar claro que Carballo non vai a participar desa erosión e que aquí todos temos unha liña vermella compartida, que podemos discrepar en todo o demais, pero non no esencial. Porque o esencial é isto, que todos aceptamos as reglas do xogo democrático, que todos respetamos ao adversario político como lexítimo, que todos entendemos que as institucións e as formacións políticas merecen un mínimo de respeto. Sabemos que Galicia non é terra de imposición nin de intimidación, é terra de convivencia, de pluralismo, e Carballo tamén o é. Por iso, a través desta moción, pedimos condear os actos de vandalismo contra sedes políticas, rexeitar o uso de espazos públicos e privados para mensaxes que só buscan crispación e instar a todas as forzas políticas a condear estes feitos sempre sen ambigüidades. Nada máis e nada menos que esos 3 puntos. Porque a democracia deféndese todos os días e hoxe entendemos que é un deses días. Moitas gracias. Por parte neste caso, do Partido Socialista. Sí, gracias, señor alcalde. O Grupo Municipal Socialista vai a votar a favor desta moción. Ímolo facer, ademais, sen matices e sen poñer ningún pero, porque para nós calquer acto de vandalismo contra unha sede política é un ataque inaceptable á nosa democracia. E niso, señores concelleiros do Partido Popular, sempre nos van a topar ao noso lado, defendendo a convivencia, como así tamén xa yo trasladei a vostedes, señor voceiro, na xunta de voceiros que tivemos o pasado venres co señor alcalde de Carballo. En todo caso, eu recordo, non hai tanto, que me dixeron que te bote chapote. E hai un pouco máis que me escupiron na calle que me dixeron roja de mierda. E cando a jefa de comunicación deste Concello formaba parte dun diario de tirada, sobre todo de ámbito galega, puxeron unha cartulina pegada ao meu coche onde había un logo de ETA que poñía ETA existe, muerta la roja. Entón, como non vamos nos a apoiar todo isto que vostede está poñendo? Agora ben, non podemos deixar pasar o ton e a redacción e a enorme hipocresía que destila o seu texto desde o noso punto de vista. Vostedes veñen hoxe aquí a dar leccións de respeto institucional, aplicando de manual aquilo de ver a palla no ollo alleo e non a trave no propio. Imos poñer exemplos concretos, xa que lles preocupa tanto a crispación e a polarización que citan na súa moción. Onde estaba esa sensibilidade do Partido Popular cando a nosa sede nacional en Ferraz levaba semanas asediadas por ultras, onde se chegou a apalear unha piñata coa cara do presidente do goberno de todos os españoles, onde estaban os seus comunicados de repulsa cando as nosas casas do pobo aquí en Galicia e no resto do Estado amanceron con pintadas, insultos e cristais rotos. Daquela non había mocións nos concellos. Daquela o señor Feijóo e os seus dirixentes decían que condenaban a violencia, pero que o Partido Socialista era o culpable por provocar a rúa. Para vostedes, o vandalismo é un problema cando lles manchan as súas fachadas e cando non la manchan os demais, chámase indignación cidadá. E logo está a propia redacción do seu texto, que, dende o punto de vista democrático, é un despropósito. Falan de pluralismo, pero no punto 3 dos seus acordos exixen literalmente instar a todas as forzas políticas a absterse deste tipo de prácticas. Pero, de que nos están acusando as demais forzas políticas? Acaso insinúan que os concelleiros do Partido Socialista ou do Bloque Nacionalista Galego ou doutros grupos políticos andamos polas noites empapelando as súas sedes e facendo pintadas? É un redactorio acusatorio, velado e profundamente impropio. Unha cousa é pedirnos que condenemos os feitos, algo que facemos, ademais, encantados, e outra é distinta a instar a que nos absteñamos de facelos, como se as forzas políticas que estamos neste salón de plenos fósemos os vándalos, ademais. O Partido Socialista non precisa que o Partido Popular lle dea leccións de democracia. Nós non xustificamos a violencia contra ninguén. E por iso imos a votar a favor desta moción e condenar os ataques ás súas sedes. O noso apoio téndelo. Pero
tamén fáganse mirar, porque se de verdade queren rebaixar a conflictividade social, o primeiro que teñen que facer é deixar de usar as institucións para sinalar os adversarios e empezar a condenar a violencia sempre, tamén cando nos atacan a nós. Moitas grazas. Ben, por parte do portavoz do BNG, moi boa noite. Nós tamén imos apoiar a moción, aínda que temos... Bueno, non vou reiterar os matices que acaba de expoñer a portavoz do PSOE, porque para qué, non? Xa están aí. Pero, mire vostede, moitas veces o que pasa na rúa, isto decían vostedes en algunha ocasión, cando as que estaban sendo atacadas eran as sedes do PP, é a causa-efecto de a crispación política. Está mal empapelar as sedes, evidentemente. Este Concello, por certo, hai moitísimos anos que non é que condene, é que sanciona empapelar o espacio público. E xa non digamos as sedes que democráticamente temos os partidos. Aquí hai expedientes abertos por aparecer pegatinas e cartéis en diferentes espazos, tanto políticos como non políticos. Por lo tanto, nós non somos sospeitosos. E creo que Carballo e a sociedade de Carballo non é sospeitosa, salvo anécdotas como as que acaba de decir tamén a voceira do PSOE, que viviu nas súas propias carnes. A sociedade de Carballo, afortunadamente, non é unha sociedade que utiliza este tipo de tácticas agresivas. Pero, ademais de empapelar as paredes, que está moi mal, e de facer pintadas, que está moi mal, empapelar a democracia tamén é algo moi feo. E a veces, se miramos a política de Estado, vemos que o que está empapelada é a democracia. E vemos claramente unha clara involución dos valores democráticos. Eso pasa pódese ver en moitísimas cousas. Vostedes pactan cunha forza política que é claramente antidemocrática, e que claramente crispa a sociedade, e que só busca a polarización da sociedade. E iso tamén é condenable. Como é condenable que se faga de alguna maneira bandeira da desocupación cando quen sufren son familias que por culpa de fondos buitres moitas veces non poden pagar o aluguer mensual, e se faga deso unha bandeira política. E tamén é, perdóneme que yo diga así, sinceramente, neste pleno, chamarlle ou referirse a un presidente dun goberno do Estado, que non é compañeiro meu, con unha frase que despois se maquillou e acabou sendo "me gusta la fruta" e posta en camisetas de múltiples cargos do Partido Popular. Eso tampouco está bonito. E eso tamén é empapelar a democracia. Ou como persoas que non están xa en política, tampouco son compañeros nin compañeras meus, que naquele momento eran matrimonio, non sei se o son, como Pablo Iglesias e Irene Montero, que tiñan xente violenta todos os días á porta da súa casa cando entraban e saían cos seus fillos e fillas. Eso tamén non hai que condenar. E todo eso non se condenou. Nós, señor Lorenzo, digo yo con total sinceridade, suscribimos o documento, con pequenos matices, pero suscribimos o documento. E eu agardo que esa responsabilidade que manifesta ese documento sexamos capaces de manifestala políticamente tamén as persoas que temos algunha vez un micrófono diante. E moitas veces non pasa iso. E eu chamarei a atención ás persoas da miña forza política cando sobrepasen esa línea vermella, como di vostede. Pero vostedes teñen moito que censurarlle tamén aos seus voceiros por aí. E creo que, por responsabilidade e por o que digo vostede no seu escrito, é unha tarefa que debemos acometer urxentemente todas as persoas que nos dedicamos a isto. Porque o peor que lle pode pasar á democracia non haber democracia. En esa labor vamos a estar sempre todos e todas. Eu agardo que o consigamos pactando socialmente, a pesar das discrepancias, e mantendo as discrepancias, porque as discrepancias políticamente son sanas. O que non son sanas é outras cousas. Por lo tanto, eu agardo e comparto con vostede, o grupo comparte con vostede, que Carballo siga sendo un exemplo de convivencia política e que as nosas sedes de diferentes forzas políticas e o noso espazo público este sempre preservado de actos vandálicos de calquera tipo. Se non solicita ningún... Ben, pois pasamos daquela, neste caso, a unha segunda quenda de réplica, cuya intervención non pode exceder dos 3 minutos. Por parte do... Claro, es Basti. Sí. Gracias, alcalde. Bueno, primeiro de todo, agradecer o apoio dos grupos e agradecer, pois, digamos, bueno, non
sempre decimos que non queremos dar leccións a ninguén, non? Pero creo que Carballo hoxe está demostrando que está á marxe de ese ruído que se ve en outros salóns de plenos, en outros parlamentos e en outros, neste caso, nas Cortes Xerais, que eu concordo con que todos, e digo todos, deberíamos de facer unha reflexión de a donde nos vai a levar este nivel de crispación e de polarización, non? Porque nós entendemos que cando se atacan as sedes políticas e cando se empapelan fachadas e cando, sobre todo, cando se sinala a persoas polo simple feito de militar nun partido, non podemos consideralo un chascarrillo, unha broma ou algo menor ou unha travesura, non? É que estamos falando dun ataque directo ao pluralismo político, non? Bueno, señora Vila, todos temos anécdotas que contar. Todos temos anécdotas que contar. E eu non tiña coñecemento destas cousas que vostede dixo, non? Destes sucesos que vostede dixo, pero eu condenos claramente, porque non podemos vivir con esa presión. Nós, aparte de ser políticos, tamén somos cidadáns e, sobre todo, somos persoas. E todos temos unha familia e todos temos xente que se preocupa por nós e que nós mesmos temos que sufrir todos eses ataques, non, por decirlo de alguna maneira. E eu alégrome de que Carballo condene con claridade e sen matices estes ataques, non? Eu, xa que se fixo alusión a integrantes do noso partido, non, que non, digamos, non profesan esta sensatez, por decirlo de algún xeito, non? Porque en todos os partidos temos xente máis exaltada, non? Eu, xa que se fai alusión a iso, tamén me doe que o BNG no Parlamento non apoiase esta moción, porque é unha moción prácticamente idéntica e non se apoiou, incluso se chegou a tachar de choromicada do Partido Popular. Eu alégrome, de verdad que me alegro, que o BNG de Carballo se desmarque de esa posición e que estamos agora mesmo aprobando unha moción que non iba de siglas, que iba de democracia, de convivencia e que iba de que en Carballo non podemos normalizar nin tolerar o vandalismo político, veña de quen veña e diríxase contra quen se dirixa. Moitísimas gracias polo apoio e creo que esta é unha gran nova para Carballo. Por parte do Grupo Socialista, se quer decir algo máis? Nada. Por parte do... Eu simplemente apuntar que, efectivamente, Carballo creo que é un exemplo de respecto e convivencia democrática, non agora, senón desde fai xa moitísimo tempo. É verdade que estar á marxe dese ruído que podemos ver noutros ámbitos políticos ou noutros espazos políticos depende única e exclusivamente dos que estamos aquí. Eu creo que os veciños e as veciñas de Carballo o que lle interesa é que aquí todos os que estamos miremos por mellorar a vida deles, desas persoas que son as persoas coas que vivimos, coas que convivimos, e manter ese clima de, xa digo, de respeto e de convivencia, porque foi sempre así e así debe ser, ten que seguir sendo. Así que, en este caso, apróbase, polo tanto, o punto número 6, non? O número 5, neste caso, por unanimidade. Punto número 6, tamén moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a situación da torreta eléctrica no novo vial do polígono de Bertoa. O ditame da Comisión Informativa de Réxime Interior e Asuntos Xerais di o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre a situación da torreta eléctrica no novo vial do polígono de Bertoa, cuyo texto é coñecido polos grupos. Sometido o asunto a votación con 8 abstencións a dos representantes do Grupo Municipal do BNG e do representante do Grupo Municipal do PSDG-PSOE e 3 votos a favor dos representantes do Grupo Municipal do Partido Popular, a Comisión Informativa Réxime Interior e Asuntos Xerais ditamina favorablemente a moción presentada e aprobou ao Pleno a adopción do acordo e, bueno, que neste caso xa é coñecido polas partes, ten neste caso a quenda de palabra o portavoz do Partido Popular para a defensa da moción.
Ben, gracias, alcalde, de novo. Bueno, hoxe traemos a este pleno unha moción que entendemos que non debería ser necesaria. Nós xa trouxemos a pleno un rogo relacionado con este tema e como percibimos que non houbo ningún tipo de reacción, pois gustaríanos seguir recalcando a necesidade de tomar medidas neste asunto, non? Porque o que vimos no novo vial do polígono de Bertoa para nós non é un detalle menor, nin un problema estético, nin unha cuestión opinable. Nós entendemos que trátase dun erro grave de planificación e un risco obxectivo para a seguridade viaria. E, sobre todo, é unha mostra preocupante de como se están a facer as cousas en este concello. Estamos a falar dun vial novo, recientemente inaugurado, un vial que estaba chamado a mellorar a mobilidade e a seguridade do polígono industrial e tamén a seguridade da nosa vila. Unha infraestructura importante, necesaria e esperada e moi demandada, tamén demandada polo Partido Popular, non? Eses viais estruturantes nos que sempre estamos insistindo que son necesarios para o desenrolo de Carballo. E con todo, ese vial tan necesario e esperado naceu con unha decisión que ninguén entende. Unha torreta eléctrica de alta tensión situada parcialmente dentro do carril dereito, como podemos ver aquí, en sentido ao polígono. Creo que todos os que estamos aquí sabemos do que estamos a falar, pero a veces unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Evidentemente non é unha percepción subxectiva, non é unha interpretación política, é un feito que calquera conductor pode comprobar a simple vista. A estrada desvíase para evitar mover ou soterrar este apoio eléctrico desta liña de tensión. O resultado, pois unha aliñación forzada, unha curva innecesaria e un obstáculo ríxido e firme situado dentro da plataforma funcional da vía. E isto non o di o Partido Popular, recóllese na prensa local, dío a cidadanía e dío calquera persoa que pase por ali, non? Os medios recollían literalmente que a torreta ocupa parte do carril e que a solución adoptada, unha isleta pintada e barreiras de formigón, aquí a temos, incrementa a sensación de risco. E non é para menos. Estamos a falar dun tramo urbano con límite de 50 km por hora, con tráfico crecente e, como se pode comprobar na imaxe, e máis aínda polas noites, carece de iluminación. Estamos falando dun obstáculo ríxido que, dende o noso punto de vista, está mal protexido, mal sinalizado e mal resolto. En definitiva, creouse un punto negro antes mesmo de que a estrada se cumpra un ano de vida, incluso se creou antes da súa construción. E aquí hai que dicilo con claridade. Isto non é normal. Non é normal que nun vial novo, ao que o mínimo que se lle pode exigir é que cumpra a normativa de seguridade viaria, unha normativa que é clarísima, que di que os obstáculos ríxidos deben eliminarse, recolocarse ou protexerse de maneira integral. E cando se trata dunha obra nova, esta exixencia debe ser aínda maior. E non é normal que se abra un vial con esa situación. A nós sorpréndenos e preocúpanos que o Concello optase pola solución máis económica e a solución máis arriscada, a de deixar a torreta onde estaba e desviar a estrada, porque alternativas había. Había alternativa de desprazar a torreta ou mesmo do soterramento parcial da liña. E tamén hai a posibilidade de facer o reforzo da contención ou de dotar de iluminación alo menos a ese tramo da vía. Pero nada desto se fixo. E aquí é onde nos entender entra a responsabilidade política. O Concello é o titular da estrada. O Concello é quen aprobou o proxecto. E o Concello é quen supervisou a obra e quen inaugurou un vial que nace cun risco evidente. Entendemos que os carballeses merecen explicacións e merecen solucións.
E como no momento no que presentamos ese rogo non se nos deron nin explicacións, nin se adotaron as solucións, por iso queremos presentar esta moción. E pedimos 5 cousas moi razonables. Unha auditoría técnica de seguridade viaria, evidentemente que seña independente e rigurosa, avaliar e mellorar o sistema de contención, porque o actual entendemos que é insuficiente, estudar alternativas reais, incluindo desprazar ou soterrar a torreta. Aquí hai unha errata, como todos poden comprobar, soterrar a torreta vai ser algo bastante complicado. Nos referímonos a desprazar a torreta ou soterrar a liña. Habría que facer esa corrección. E despois ter acceso ao proxecto técnico e á documentación, porque entendemos que a transparencia é unha obriga. E tamén, por último, ese quinto punto, informar aos grupos municipais, porque isto non se pode seguir resolvendo a porta pechada. E non estamos a pedir nada extraordinario, pedimos o mínimo que se lle pode pedir a un goberno responsable, que garanta a seguridade viaria nun vial de nova construción. E permítame dicilo con toda claridade. Nós aquí non traemos esta moción para buscar un titular. Traémola porque é o noso deber, e porque non podemos mirar para outro lado cando hai un risco evidente, e porque non podemos aceptar que unha infraestructura nova nazca con unha falla tan grave. E tampouco podemos permitir, que é o que se está intentando facer dentro do grupo de goberno, normalizar o que non é normal a todas luces. Porque Carballo e os carballeses merecemos infraestructuras seguras, ben diseñadas e ben executadas. E esta está claro que non o é. E como están a tempo de rectificar, traemos esta moción e pedimos o apoio da corporación por responsabilidade, por sentido común e, sobre todo, pola seguridade dos veciños e veciñas que usan ese vial cada día. Por o momento, nada máis. Moitas gracias. Por parte do Grupo Socialista. Gracias, señor alcalde. Señor Lorenzo, eu trasladelle estes días pasados, un destes días pasados, que eu comparto con vostede, a prioridade da seguridade nas nosas estradas, nas nosas vías, nas vías do noso concello, ante a mobilidade. Por suposto, a seguridade teria que primar. Adiándolle xa que a postura do Grupo Municipal Socialista vai a ser a abstención. E quería pararme aquí un momento porque o noso grupo vai a votar a abstención. Non imo negar o evidente nin a realidade que calquera conductor percibe. Calquera persoa que pase por este novo vial e vexa un apoio de alta tensión metido en parte do carril dereito, protegido por unhas barreras de formigón e unha isleta pintada, lóxicamente sorpréndese. A nivel visual choca, ademais, e xera dúbidas, por iso entendemos e validamos a preocupación veciñal e dos usuarios que califican o punto como perigoso. Pero neste salón de plenos, ademais, non só vimos a falar deso, tamén vimos a falar de urbanismo, e non un urbanismo de oídas, sino que vimos a falar de xestionar con rigor. E o rigor exíxenos dúas cousas. A primeira é que lle corresponde ao goberno local, e neste caso o BNG, daros aquí as explicacións técnicas pertinentes. Foron o grupo de goberno os que executaran a obra e teñen que xustificar con papéis se esa solución adoptada nun tramo a 50 km por hora cumpre estrictamente ca normativa de seguridade. Por suposto, compartimos a petición de que se nos poña a nosa disposición un proxecto técnico e calquera auditoría de seguridade viaria. E na responsabilidade de gobernar, polo tanto, tamén é a responsabilidade de explicar. Pero a segunda cuestión e o motivo principal da nosa abstención é a enorme trampa técnica e económica que agocha a moción do Partido Popular. Vostedes piden hoxe aquí que se estude o soterramento ou desprazamento da torreta eléctrica. E soa moi ben, ata que abrimos a Lei do Solo de Galicia e entendemos como funciona o urbanismo. A nosa interpretación é máis clara e rotunda. O que se fixo aí foi a execución e a apertura dunha vía de comunicación, non un proxecto de urbanización integral dun sector. O soterramento das liñas de alta tensión, a dotación de iluminación pública definitiva e a construcións das beirarrúas son o que en urbanismo se coñece como cargas de urbanización. E quen lle corresponde legalmente esas cargas? Esas cargas corresponden aos propietarios dos terreos colindantes cando deciden desenvolver e urbanizar ese sector. É dicir, teñen que asumirse con fondos estrictamente privados.
Señores concelleiros, señor voceiro do Partido Popular, o que vostedes están a pedir na práctica é que o Concello de Carballo faga un desembolso económico brutal con diñeiro público para soterrar unha línea de alta tensión que, por lei, correspóndelle pagar aos promotores privados o día de mañán. E daquela nós, os socialistas, non imos ser cómplices de que todos carballeses e carballesas paguen con seus impostos unha obra de urbanización que beneficia e lle toca pagar aos propietarios desas parcelas. O diñeiro público entendemos que está ao servicio que está para os servicios públicos, non para sufragar obrigas privadas. Unha cousa é garantir a sinalización e o balizamento provisionais que sexan 100% seguros, ademais algo que lle exiximos ao Goberno e que demostre, ademais, técnicamente, é outra moi distinta a facer populismo cos cartos do contribuinte para regalarlle unha obra a mans privadas. Por tanto, nin imos darlle un cheque en blanco á xestión do BNG sen ver antes os informes técnicos de seguridade, nin imos apoiar a irresponsabilidade urbanística e económica que propón o Partido Popular nesta moción, co cal quedámonos ca defensa do diñeiro público e co rigor técnico e, por iso, a abstención do noso grupo esta noite neste punto. Por parte do BNG. Boa tarde a todas e a todos. Ben, comeza o señor Lourenzo con un erro. Vostede non trouxo a este salón de plenos un xogo, trouxo unha pregunta. Di vostede que houve un xogo que non se lle deu a resposta. Non, houve unha pregunta e douselle a resposta. E explicouse, en parte, o que se dixo a voceira do PSOE. O que se abriu foi un vial, non se urbanizou esa zona, ese tramo da vía, xa se explicou no seu momento que se consideraba que a apertura dese vial era segura, que se cumplía cos estándares de seguridade. Verá, como vostede ensina aí nesa fotografía, di vostede que a torreta ocupa parte do carril. Non. A torreta non está en parte do carril. O carril de circulación pasa polo lado dunha torreta, que é certo que houve que desplazar o carril, pero non está no medio do carril. Ese é o primeiro. Non está no mellor sitio, pero non nos corresponde ao Concello acometer esa obra ben de soterramento, ben de desplazamento. Das solucións técnicas que se consideraron, entendiuse que esta era a mellor, que permitía abrir o vial e, ademais, abrir o vial en condicións de seguridade. Porque, novamente, se trae aquí un mantra de que hai moita inseguridade viaria en Carballo, pero a realidade é que levamos con esa vía máis de 5 meses aberta e non houve ningún incidente, ningún accidente en ese tramo que tivera que ver coa torreta. Houve un par de saídas de vía, pero en outra zona, e non teñen nada que ver con co que vostede di de falta de visibilidade. A torreta está, como se dixo no mes de setembro, no pleno, en unha recta coa velocidade limitada, a 40 en unha dirección, a 50 na outra, na que además están facendo controis por parte da policía, colocando a radar con certa frecuencia para ver se hai problemas de incumprimento de velocidade e non son maiores que en outras vías, co cal demóstrase que a utilización de sinalización e o calmado do tráfico aporta seguridade aos usuarios das vías. Polo demais, esa visión que ten do tráfico, xa yo dixo en algunha ocasión, que é un pouco trasnochada. No mes de setembro xa trouxo vostede, perdón, no mes de setembro, no mes de abril do 22 trouxo vostede unha moción polo tramo do Ciclando aquí na altura de Vázquez de Parga e Emilia Pardo Bazán, na que tamén había que desplazarse un pouco e pronosticou vostede unha gran cantidade de accidentes aí. Xa lle adianto que estamos na mesma situación, non houve máis accidentes. Polo demais, en canto ao proxecto, mire,
O proxecto está redactado por un técnico da Oficina Técnica Municipal, con anos de experiencia, coa capacitación necesaria e máis que suficiente para redactar o proxecto. Nese proxecto, lóxicamente, figuran todas as xustificacións a por que se redactou e se vai executar a obra neses termos. Está colgado no perfil do contratante. Se o que vostede quere é ver o proxecto, ten moi sinxelo. Pode entrar no perfil do contratante, como a todas as obras que se licita, están ali os proxectos, están os informes de necesidade para a contratación, e, pois, hai outra cuestión. Pode pedir na oficina técnica, pode pedir este concelleiro. Se non quere perder un minuto e medio buscando, é tan sinxelo como pedilo. A realidade é que ata o día de agora non tivemos mostras de que houbera un problema de seguridade viaria, e vostede traerá para o mes que ven outra moción con outro problema de seguridade viaria inexistente. Pero, xa lle digo, continuamos traballando, estáse traballando para abrir ese vial na súa totalidade ata o interior de casco urbano, que a día de hoxe témome que durante moito tempo vai a ser a única circunvalación que teñamos. Non sei se queren exercitar unha réplica por parte do Partido Popular, do Grupo Propoñente. Bromeábamos na reunión previa que temos no grupo a ver canto iba a tardar en salir a circunvalación. Menos mal que non apostamos nada, porque o certo é que xa estaba tardando, non? Señora Vila, cóstame entender a súa abstención, non? Porque fixo como moitas reviravoltas, casi tantas como as que tuvo que facer o proxectista para apartar da torreta, para xustificar esa abstención. Pero é que, mire, nós na nosa iniciativa non falamos nunca de quen ten que asumir a responsabilidade económica da actuación. Nós pedimos que o Concello estude a posibilidade de a viabilidade técnica e económica de medidas adicionais, incluindo o desplazamento e o soterramento da torreta eléctrica, a instalación de iluminación pública e a mellora da sinalización e marcaxe horizontal e vertical. Pero a viabilidade técnica e económica tamén quererá decir exixirlle a quen lle corresponda que teña que asumir o custe. O mellor non ten que asumilo o Concello, pero o que está claro é que non podemos dar por boa esta situación. Pero é que nós, a nosa moción, se ese é o problema polo cal vostede se abstén e non vota a favor, é que nós non falamos de que repercuta o custe nos bolsillos dos carballeses. Eso xa o que ten a responsabilidade de goberno sabe perfectamente o que ten que facer, non? Pero preocúpame, estou moi preocupado, primeiro, pídolle disculpas, señor Seoane, o grave erro de confundir un rogo con unha pregunta vaime a perseguir, non sei se vou poder dormir esta noite, pero bueno, é certo, ten razón vostede, trouxe unha pregunta que quedou sen respostar. Vostede dou unha resposta, pero non foi unha resposta para o noso entender que satisfixese a nosa curiosidade e a nosa preocupación. E despois de escoitalos, o que queda claro é que os que están instalados na negación da realidade, xa o dixen no anterior pleno, seguen nunha burbulla, son vostedes. É algo que non é novo, non? Xa o decíamos no pleno anterior. Porque, miren, cada vez que hai un problema nunha obra municipal ou nunha obra da Deputación, o seu discurso é sempre o mesmo. Non hai perigo, todo está moi ben, non pasa nada, os tempos son os que son. Iso sí, cando a obra é da Xunta, entón sí. Entón sacan unha lupa así de grande, empezan a fiscalizar, a facer notas de prensa, a facer vídeos, a ir a facer fotos, a facer visitas e a sacar titulares. Por certo,
a veces incluso utilizando as redes sociais que son de todos os carballeses. Por certo, que é algo que en algún momento teremos que abordar ese debate. E isto, novamente, está pasando con esta torreta do novo vial de Bertoa. Vostedes din que non hai perigo. Pois miren, eu digolles que sí. Temos unha torreta de alta tensión invadindo parte dun carril, ou polo menos situada no trazado lóxico de un carril. Aceptolle a corrección. Pero no trazado lóxico do carril hai unha torreta. E tuveron que modificar o trazado para poder apartar da torreta e deixala no medio e medio do vial. Vale? E temos, como decimos, unha estrada desviada artificialmente para evitar tomar medidas necesarias. Polo tanto, e iso entra na cabeza de calquera... Señor Lorenzo, sí, ten que ir rematando. Vou intentar ser a pesar da breve. flexibilidade Sí. que seguimos defendendo, eu creo que está excedendo con moito o tempo de réplica. Bueno, eu pidolle flexibilidade porque, bueno, quero aclarar e responder a todo o que se me interpela. Non hai problema, pero o regulamento está para cumplirse. Ben, bueno, o que decimos é que temos aquí un risco evidente e está claro que aquí temos un obstáculo ríxido no medio dun vial, que isto pode ver hasta un neno de 4 anos, no medio dun vial con un risco evidente. É evidente que hai un risco, pero, sen embargo, o seu argumento descansa en que estamos tendo sorte. E como temos sorte, pois mentras que non pase nada, o problema vai ser cando pase algo. Cando pase algo, despois botarémonos as mans á cabeza e esperemos que non pase que sigamos tendo sorte. Eu o que non acepto é que pretendan convencernos de que isto é normal, porque non o é, señor Seoane. Señor Lorenzo, e non o digo eu. excede en máis de 2 minutos o tempo previsto polo regulamento para a réplica, a pesar de a flexibilidade que atesouramos e que creo que amosamos cada día neste pleno. Prégolle, por favor, que remate a súa intervención. Ben, vou rematar a miña intervención ante a insistencia do señor alcalde. Non é a insistencia, señor Lorenzo, é o que establece o regulamento que temos eu vou a todos que rematar, respetar. xa remato, alcalde. Espera un momentiño, xa lle concedo a palabra. Insisto, hai un regulamento que hai que cumplir por todos, a pesar da flexibilidade que temos sempre para os tempos. Xa no anterior pleno, puxemos esta situación de manifesto. Eu creo que o bo funcionamento do pleno exixe respetar, polo menos acercarnos aos tempos fixados para as intervencións. Non nos equivocábamos cando decíamos que ese regulamento era para amordazar a oposición, pero están nos dando a razón. Señor Lorenzo, esa afirmación, pídolle por favor que retire esa... Non a vou a retirar, evidentemente. Pois pídolle por favor que faga, porque... Nós non votamos a favor dese regulamento. Señor Lorenzo, non está vostede en uso da palabra. Vamos a ver, fai un momento falábamos de que evitar o ruído, evitar esa situación que se dá noutros ámbitos políticos e que sempre caracterizou este pleno depende única e exclusivamente de nós. Os seus argumentos están sendo reiterativos e non é unha cuestión de contestar. É vostede o que defendiu a súa moción e tivo un tempo de réplica máis que xeneroso para contestar. Insisto, por favor, remate xa a súa intervención e retire esa frase de amordazar, porque eu creo que está totalmente fora de lugar. Non a vou a retirar. Retira vostede, se quere, como posibilidade que ten como presidente da... Así o faremos. Eu simplemente estou facendo a defensa dos meus argumentos. Así o faremos porque atenta contra o decoro neste caso de quen preside e máis de quen rixe neste caso os tempos do desenvolvemento dun pleno, do debate dentro dun pleno que neste caso son eu, que son o alcalde. Se me deixa rematar, solo vou deixar unha pregunta no aire. Se algún día ocorre unha desgracia nese punto, quen vai ser o responsable? O propietario do terreo ou quen aprobou o proxecto, supervisou a obra e inaugurou o vial sabendo que había unha torreta no medio? Gracias. Non sei, polo Partido Socialista? Sí, simplemente dúas aclaracións. Eu sigo pensando, sigo entendendo, sigo reiterando que, conforme se entende da moción a viabilidade técnica e económica, supónse que se lle está pedindo aos carballeses e carballesas, neste caso, a través do seu goberno.
e entendemos que a administración pública non pode ter inxerencia na propiedade privada. E logo despois, cando fala vostede de isto das redes sociales e tal e cual, menos mal que algún de nós non está de alta en ninguna red, e fala de as obras da Xunta que se critican, mire, tamén lle digo, isto digo yo con todo a cortesía do mundo, non? As obras da Xunta tampouco hai moitas, non? Aínda que teño que dar as gracias e agradecerlle á Xunta de Galicia por o proxecto de ampliación e execución das pontes e o bypass do río Anllóns, que despois de tanta agua que nos caiu, fixo que non tivéramos ningún problema. Hai que dicilo bo e hai que dicilo malo. A partir de sobra, convendrá vostede comigo que tampouco hai moitas máis para andar facéndolle fotos, non? Pero, bueno. Por parte do BNG. Sí, verá. Falaba vostede de que non se lle dou resposta á súa pregunta. Douselle resposta. Non lle gustou o que se lle dixo, pero xa se lle respondí no mes de setembro a por que ese vial estaba así e se era seguro ou non era seguro, xa se lle dixo que era seguro. En canto que nos gusta dar titulares, mire, falou vostede de Punto Negro, en esa vía. Eu, de momento, non vi ningún accidente en esa vía, co cal é imposible que sexa Punto Negro. Outra cousa que vostede queira dar un titular. Fala tamén de quen é o responsable en caso de que pase unha desgracia. Pois depende cal sexa a desgracia, señor Lorenzo. Se a desgracia é que por defecto da vía se produce algún accidente, pois será culpa do titular da vía. Se cae a torreta, será culpa do dono da torreta. E se un conductor non cumpre coa normativa, non vai a 40 km por hora, non leva as súas luces postas e non fai caso ao regulamento de circulación, que hai un montón de artigos que lle recomendo que lea, nos que se di que o conductor do vehículo é o que ten que cumplir coa normativa e ser capaz de conducir e maniobrar con ese vehículo, pois será o conductor o culpable dese accidente. Depende do que pase, haberá un culpable ou outro. Porque se un conductor conduce baixo as influencias do alcohol a unha velocidade excesiva, a culpa é de quen botou aglomerado ali ou é de quen conducía un vehículo sin estar capacitado para facelo. A vostede sí que lle gusta moito vir aquí a dar titulares, pero xa yo digo eu, 5 meses, 0 accidentes, e non se falou de sorte. Ninguén no goberno dixo que tivéramos sorte ou que non pasara nada por sorte. Non pasou nada, dixo vostede, non pasou nada porque é unha vía ben diseñada, coa velocidade limitada ás condicións da vía, e polo momento, a pesar do inverno que tivemos, non houbo ningún incidente. Bueno, despois do debate, entendo que procedemos a votación, neste caso, coa abstención do Partido Socialista, os votos a favor, lóxicamente, do grupo propoñente e os 13 votos en contra do BNG. Polo tanto, rexéitase o punto número 6 da orde do día. Pasamos agora ao punto número 7, moción do Grupo Municipal do BNG, rexistro de entrada, que desde febreiro para solicitar da Xunta de Galiza un plan de restauración ambiental da denominada Mina de Monteneme. O ditame da Comisión Informativa de Réxime Interior e Asuntos Xerais di o seguinte: a presidenta da sesión dou conta da moción presentada polo Grupo Municipal do BNG para solicitar da Xunta de Galiza un plan de restauración ambiental da denominada Mina de Monteneme, cuyo texto íntegro xa se coñecido polos grupos, sometido o asunto a votación con 4 abstencións, a dos representantes do Grupo Municipal do Partido Popular e do representante do Grupo Municipal do PSDG-PSOE e 7 votos a favor dos representantes do Grupo Municipal do BNG, a Comisión Informativa de Réxime Interior e Asuntos Xerais ditamina favorablemente a moción presentada e propón ao Pleno a adopción do acordo contido na moción que será defendida neste caso polo portavoz do BNG. Ten a palabra. Bueno, boa noite de novo. Antes fixeron vostedes un chascarrillo de cando aparecería a circunvalación. O que son as cousas, non? Eu buscando a pintada no coche Mari Carme, vota PP, viva Franco, aparéceme o seguinte: el conselleiro de Política Territorial, Alberto Núñez Feijóo, visitará el 28 Carballo, 28 de xaneiro. Pois mire, isto é do 22 de xaneiro de 2004.
Desde eso, nin a circunvalación, nin hasta Fisterra, que era o que se anunciaba aquí. Fíxese vostede a rapidez do Partido Popular. Bueno, en todo caso, mire, vamos a ver. Eu creo que hai mocións e debates que se debían dar en plenos diferentes. E dígolle por qué. Porque se collo, tuve aquí anotando os seus epítetos, a súa adxectivación á cuestión da torreta, non? E hai que comparala coa de Monteneme. É verdad, é que aún escandalízase, señor Lorenzo, porque vostede remata con eso de que se temos sorte e pasa algo. Monteneme pasaron dúas desgracias que puderon ter, bueno, consecuencias fatales. Pero vamos á moción. Eu, antes de nada, gustaríame facer como a vostede, non? Dicir que esta moción é clarísimamente unha moción que responde ao que nos parece, por xustiza, unha iniciativa pola tranquilidade dos veciños e veciñas da zona, que en 12 anos, como veño de dicir, levan sufrido 2 accidentes ambientais dunha magnitude que non chegou a máis porque se deron en circunstancias en horas que, por sorte, non pasaban veciños e veciñas por ali. Pero nestes momentos podíamos estar lamentando desgracias persoais, tanto no 2014 como no 2026. Eu alégrome moito de que non sexa, ou de que non fose así. Pero mire, quero empezar por algo que afonda un pouquiño na urxencia e no que pedimos en esta moción. Eu teño aquí un rexistro de saída que non é o primeiro, porque hai un anterior en xaneiro, este de setembro, do 24 de setembro de 2013, do Concello de Carballo, 2013, do Concello de Carballo, onde se lle envía unha cartiña, mándaselle unha información á Xunta, alertando, no 2013, dos perigos da canteira de Monteneme. En ela, por certo, asinada por este señor que teño a miña esquerda, xeográfica, a miña esquerda xeográfica, fálase abandono total do que é o complexo, da non existencia de plan de restauración executado, de risco de desbordamento, de balsas que coa choiva do outono e de inverno poden desbordar, e da falta absoluta de sinalización e de barreiras para acceder ao complexo. Hasta onte podías acceder prácticamente camiñando e máis. As bicis pasaban por ali con frecuencia. Esa carta, como decía, é asinada por Luís María Lamas Álvarez e é dirixida a Juan Ignacio Lázaro Otero, do Servizo de Enerxía e Minas. Resposta do señor Lázaro Otero e da Xunta de Galicia: silencio. E a realidade é moi puñetera. 5 meses despois, o 10 de febreiro de 2014, primeiro gran accidente en Monteneme. Rebenta unha das balsas do complexo e solta unha avalancha de lama que afectou ás vivendas, a moitas das leiras e ás infraestructuras de Aviño e Razo. Os danos materiais cuantiosos calculábanse por aquel entón nuns 100.000 euros, máis ou menos, segundo as estimacións. Ademais, as analíticas dos lodos e das augas confirmaban a toxicidade das mesmas e que contiñan metais pesados, como denunciou por aquel entón Ecoloxistas en Acción. A prensa, vostede aludiu tamén á prensa na súa moción, de que se fai eco da torreta, e tamén nos explicou como adxetivaba a prensa a torreta. A prensa, La Voz de Galicia en concreto, a ese desastre chamouno catástrofe anunciada. Catástrofe anunciada. E o Ideal Galego, naquela ainda non había Diario de Bergantiños, falaba de 24 millóns de litros de auga e lama correndo monte abaixo. Isto no 2014, con 2 avisos reiterados no 2013 do Concello de Carballo, un en xaneiro e outro en setembro. 12 anos despois, xaneiro do 26, ou 31, para ser exactos, volvemos a repetir a historia, como se fose unha maldición. E colapsa unha antigua galería, miles de toneladas de lodo, de pedras, de auga, aínda non sabemos se a auga é tóxica ou non, e ata 4 metros de altura nun vial que comunica Leiloio con Aviño, chegando aos regos de Tuixe e dos Riás, e vertendo, finalmente, na praia dos Riás. Por certo, zona cepa, protegida por a Rede Natura 2000. Ecoloxistas en Acción anuncia outra vez denuncia contra a conselleira, por neglixencia. O PP goberna na Xunta dende o 2009, señor Lorenzo. Ten todas as competencias en materias de minas, de restauración, de xestión, de vixilancia, de inspección, etc.
E sabe de quen foi a culpa? Porque vostede di que cando se trata da Deputación a culpa é de todo o mundo, cando se trata de Concello a culpa é de todo o mundo, e cando se trata da Xunta facemos en redes sociales, non sei que. Sabe de quen foi a culpa de que dende o 2009 ata o 2026 ocurriran 2 accidentes e prácticamente non se fixera nada, ou podemos dicir non se fixo nada, en ese complexo? Da choiva. Foi da choiva. Non sople vostede, que está recollido textualmente o que dixo a Xunta, a conselleira. Non é choiva, señor Lorenzo, é neglixencia. É neglixencia, chamase neglixencia. De 2009 ao 2026 non facer nada é neglixencia. No Parlamento de Galiza, eu, para que vexa que o sigo, estuve seguindo a comisión por videograbación, e vin o intenso debate que tuvo vostede co noso compañeiro do BNG e coa voceira tamén do PSOE. E, diante do que nós denunciamos, e volvemos a denunciar en este salón de plenos, como inacción flagrante, ademais, por parte da Administración Autonómica que ten as competencias... Ten que ir acabando. Acabo. Vostede dixo que hai que ter prudencia, hai que esperar informes técnicos. Mire, vostede por unha torreta, pero teñeno feito por baches e por o estado dos xardíns, hoxe por a torreta dixo que a torreta é un erro grave, un risco obxectivo, unha mostra preocupante, un punto negro, unha irresponsabilidade por parte do goberno. E como o enxeñeiro que debe ser vostede, pon un montón de cousas que se pode facer. E pon que o Concello non debe normalizar o que non é normal, como esa torreta, etc. E fala de responsabilidade, sentido común e seguridade dos veciños. Pois eu, por esa mesma frase que propón vostede de responsabilidade, sentido común e seguridade dos veciños, pídolle que, se vostede non quere pecar de falta de coherencia por o que fixo na comisión, votando en contra da moción do BNG, permítalle ao grupo municipal do Partido Popular que vote a favor dos veciños de Carballo. Porque o que pasa 2 veces pode pasar 3. E como dicía vostede antes na súa moción da torreta, a ver se temos sorte e a terceira non morre ninguén. Pero, se podemos evitalo, mellor evitalo. Por parte, neste caso, do grupo enmendante, que era o Partido Popular. Gracias, alcalde. Esta moción, máis que unha proposta seria, eu tacharía de un intento do BNG de construir un relato político baseado na alarma, na confusión e na oportunidade. E compre dicilo con claridade. O que trae aquí o BNG non é unha solución. O que traen aquí vostedes hoxe é ruído. Non é responsabilidade institucional o que fan hoxe. O que fan hoxe aquí é oportunismo político. E imos ir aos feitos, porque os feitos desmontan completamente o discurso que vostedes están intentando instalar en Carballo. Miren, o incidente do 31 de xaneiro foi serio, sí, claro que foi serio. Pero tamén é certo que non houbo danos personais e a resposta da Xunta de Galicia foi inmediata. Xa que volvemos a retrotraernos no debate anterior, como non houbo danos personais, está todo ben, non? Ben. O mesmo sábado, o día seguinte, o tráfico desa vía estaba restablecido nesa estrada. E iso non o fai unha administración que, según vostedes, non actúa. Iso fai nunha administración que responde con eficacia e con rigor. Ademais, nos días posteriores executáronse actuacións de emerxencia. Selouse a antiga galería, fíxose un drenaxe controlado, revisouse a estabilidade da zona e analizáronse os solos potencialmente afectados, ademais das análisis das augas que suministran as vivendas. Isto é improvisación? Isto é neglixencia? Non, señor. Isto é xestión de un problema e dun suceso grave, que non llevamos a restar importancia ao suceso. Eu non llevou a restar importancia ao suceso. Foi un suceso grave, que ninguén desexaría que pasase. Pero vostedes prefiren falar de abandono. Pero miren, o perigo leva anos sendo advertido por parte da Xunta.
a mina estaba perimetrada e sinalizada. Home, non me diga que non, entón non foi por ali nunca. Estaba perimetrada, pero romperon, houve xente que rompeu o valado, pero perimetrouse. E fixose unha inversión para perimetralo e para sinalizalo para evitar riscos. Pola responsabilidade que lle compete á Xunta de Galicia. É unha cousa que quero deixar clara. Vostede fala que dende 2009 ata 2026 nada fixo a Xunta de Galicia coa mina de Monteneme, pero é que a responsabilidade da mina empeza no 2015. A responsabilidade da Xunta de Galicia comeza no ano 2015. Ata o ano 2015 había unha mina que tiña un propietario que era unha empresa que evidentemente non cumpliu coa súa responsabilidade e que foi neglixente. E a Xunta, a partir do 2015, comeza a facer o control e a revisión da situación desa mina. Non a partir do ano 2009, porque non todo vale. Porque antes diso, como decía, a mina estivo abandonada pola empresa concesionaria e non cumplía as súas obrigas. Polo tanto, a Xunta herdou ese problema. Un problema que herdou e que se puxo a solucionar. A pregunta que hai que facerse aquí é que fixo quen goberna o Concello de Carballo nos últimos 23 anos por Monteneme? Dous comunicados. Cantas iniciativas trouxeron vostedes a este pleno sobre Monteneme ata o día de hoxe? Cantas? Ningunha. Polo tanto, estamos a falar de oportunismo pola súa parte. Vostedes piden revisar, actualizar, financiar e executar un plan que xa está revisado, un plan que xa está financiado e que se está executando en estes momentos. Porque este proxecto de restauración non é un parche, tampouco é unha idea peregrina ou unha proposta que faga agora o Bloque Nacionalista Galego. É un proxecto que xa está en marcha, e vostedes sábeno. Un proxecto que leva anos de estudos, de informes, de avaliacións técnicas e de tramitación, porque así o exixe unha actuación seria cunha contorna complexa. E desde decembro a obra está en marcha, executándose, ademais, por parte dunha empresa carballesa. Polo tanto, vir aquí agora a pedir que se faga o que xa se está facendo é como mínimo descoñecer a realidade ou, eu creo que é máis ben isto, querer ignorala. Pero o problema non é o que se di nesta moción, máis propia dun grupo da oposición, hai que dicilo, que dun grupo de goberno. Ao mellor xa están practicando para ser oposición. O grave, dende o noso punto de vista, é o que fixo o goberno local do BNG nos días posteriores ao incidente. Porque o suceso, hai que dicirlle, si, miren o reloj, que me corte cando me teña que cortar, é que fixo o goberno de Carballo, porque o suceso foi en Malpica. Pois vostedes convocaron unha reunión cos veciños de Razo, veciños que non foron afectados polo suceso. Iso sí, vostedes non avisaron aos grupos da oposición, e tiñan un obxectivo claro, alimentar unha alarma e un medo totalmente infundados nos veciños de Razo. Despois tamén tivemos que ver a concelleiros convertidos de súpeto en expertos en minería, opinando por riba dos técnicos e sementando preocupación onde non a había, falando de que se sabía que había unha galería e esa galería resulta que non estaba documentada, porque a galería que estaba documentada estaba a 100 metros da que colapsou. Vostedes, en definitiva, actuaron dun xeito máis propio dun grupo da oposición que dun grupo de goberno que debería estar centrado en exercer as súas responsabilidades de goberno. Ao mellor é que lle sobra o tempo. Lástima que haxa que ver como están as parroquias e as nosas rúas. Nós creemos que teñen moito onde meter as mans sen adicar tempo e esforzos actuando para facer oposición, neste caso, á Xunta de Galicia. O que están a facer dende o pasado día 31 non é a defensa da veciñanza. O que están a facer dende o 31 é usar o medo como ferramenta política. E nós estamos de acordo con que hai que seguir avanzando na restauración da mina de Monteneme. E por iso presentamos unha emenda que quere sustituir o alarmismo por rigor, que recolle o que xa se está a facer, que reforza o compromiso coa restauración e incorpora unha visión de futuro para o noso territorio que sea baseada na minería sustentable e responsable. Pero o que non podemos facer, señor Regueira, é avalar unha moción construída sobre a idea falsa, xa vou rematando,
de que a Xunta non actuou e de que abandonou Monteneme, porque non é certo, e porque sería profundamente injusto non só para o goberno da Xunta, sino para os profesionais que estiveron traballando dende o primeiro minuto. Nós temos claro que Monteneme non é un escenario para facer política de trincheira. É un espazo que require responsabilidade, rigor técnico e colaboración institucional, que é bastante máis importante que levar uns tubos ao Concello do lado. A Xunta está a facer o que corresponde. O BNG, pola contra, está hoxe tratando de aproveitarse dun suceso que ni siquiera tuvo lugar no noso Concello, señor Regueira. Por iso presentamos a emenda e por iso pedimos que se apoie, porque sería unha mensaxe tranquilizadora para os carballeses e poñería este pleno no lado que ten que estar, no do rigor, en vez de no alarmismo. E insisto, abogamos por continuar que se recupere a mina de Monteneme. Primeiro, entendo que debe responder, ten a súa quenda o Partido Socialista. Vamos a ver, eu traigo aquí un argumentario moi bonito, moi tal, pero non podo parar, non me pode salir da cabeza, de que parece que xa nos estamos contentando co tema que como non houve mortes non pasou nada. Eso podía yo preguntar ao meu veciño de Cambrelle, que quedou sin chousa, que marcharon os pinos, ou que se lle enterrou o río, o muiño, a posible, probable contaminación medioambiental que pode haber no Riaxo, un sitio moi prolífero, en Mexillóns, en Lapas, en Minchas e incluso en Percebe no seu momento, porque quero lle recordar, e aquí o digo público notorio, pero eu pensei que xa era público notorio a vinculación desta concelleira, ca parroquia de Razo e ca parroquia de Cambre, da que son natural. E o lugar da Viño, recórdolle que corresponde a esa parroquia. Usted pregúntelle aos veciños que o tuveron que salir todos da súa casa estalándolle o corazón. Pregúntelle aos veciños que non sabían se había xente desaparecida no lugar para saber se estaba enterrada debaixo de toda esa area, de toda esa terra. Eu sí que comparto con vostede que efectivamente esa galería non estaba documentada, pero que non pode ser é que ca desgracia que houve no 2014, na que non houve mortes, gracias a Dios, pero parece que como non hai mortes, aquí nos contentamos. E se temos un problema, a seguridade vial que é un problema de previsión para evitar que sucedan cousas. Pois a seguridade mineira, a prevención, eu entendo que será para evitar que poidan surxir catástrofes. En todo caso, é absolutamente inaceptable que os veciños e veciñas de Razo e os veciños da Viño e os veciños de toda a contorna destas poboacións, do Concello de Malpica tamén, teñan que vivir coa incerteza de cando vai a ser o próximo desastre. Reitero, pasou no 2014, non houve lamentos, pero sí graves perdas materiais. O pasado 31 de xaneiro, 12 anos despois, tivemos que vivir un episodio similar, ademais con reventón dunha balsa que estaba a tope, chuviu, evidentemente, pero había unha galería que colapsou, e tirou todo abaixo. Seguramente a fortuna dos seres humanos, das persoas que viven no alrededor, sería no horario, máis menos, que pudo colapsar esta balsa. En todo caso, a lei é igual para todos. É como ben sinala a moción, o artigo 46 da Lei 3/2008 de ordenación de minería obriga á Xunta de Galicia a verificar o cumprimento das condicións de seguridade e restauración. E vostede está a decir que no ano 2013, hasta o ano 2013, non, ou non se entenden mal, que se o ano 2015, no ano 2015 vostedes non sabían nada e algo que heredaron que o tiña na man a empresa. Pero este artículo endemoniado desta lei ven dicir que a Xunta ten que verificar o cumprimento das condicións. E se non, ten que fazer un seguimento á empresa e se non ten que expedientar á empresa, cousa que eu non teño coñecemento que se teña feito a día de hoxe, non digo xa naquel momento, que ainda non facía un ano que acabara de colapsar a mina de Monteneme. Pero, en todo caso, o goberno galego fallou no seu labor de supervisión de xeito estrepitoso, tanto no 14 como agora no 26. E, ademais, é un despropósito que exista un plan de regeneración integral anunciado no 2022, financiado con fondos europeos, e que pouco despois comezan as obras en decembro do 2015, cando comezan as obras, hai falta de previsión, falta de control sobre as galerías, e isto fai que se arrastren milleiros de metros cúbicos de material. Entón, os fondos europeos nós entendemos que exixen rigor técnico
E nós pensamos que aquí, máis que rigor técnico, e eu sí que respeto a labor dos técnicos, e ademais, eles ben o viñan dicindo, ben o viñan anunciando, a pesar do seu traballo. É verdad que a reacción do Goberno da Xunta de Galicia foi inmediato, pero é que, señores e señoras concelleiras, é que había que levar as mans á cabeza, e metía medo, por salirme un pouco da línea tan argumentalista, non, que traigo aquí, é que eso impoñía e metía medo. E entón, eu só teño que dicir, a nós o que máis nos preocupa é a desprotección a que se somete os nosos cidadáns. É grave que o desastre ocorra, pero é ainda peor que teña que ser a propia veciñanza a que alerte do perigo que segue a existir nas nosas instalacións como a coñecida balsa de augas limpas sen que conste unha verificación inmediata por parte da administración competente tras o accidente. Por iso, o noso grupo vai a apoiar sin fisuras esta moción. E propoñemos revisar e actualizar o plan de restauración dotando de alcance integral e priorizando a seguridade dos veciños e a creación dun xente dun plan de emerxencias. Non podemos esperar que a Xunta acabe os papéis mentres a montaña vense toda abaixo, non neste caso. E unha dotación económica suficiente, cousa que nos entendemos que agora mesmo non había. Eu simplemente lles digo, poñan as mans no corazón e pensen que parte desta población pode estar soterrada, non? Dicían soterrada. Enterrada, diría eu, vale, que é a palabra que se fala no galego de Bergantiños, enterrada debaixo de milleiros e milleiros de gravas, areas, pinos, eucaliptos e toda a maleza e todas as rocas que correron por ali abaixo. Entón, simplemente por unha cuestión de seguridade cidadán, que ademais, señor Lorenzo, volvo a dicilo da mesma maneira que dixen o da Torreta, temos falado, non entendo que sea oportunista. Si entendo que, comparto con vostede que o señor alcalde, seguramente, cando convocou polas redes sociales a veciñanza de Razo, pois tamén nos debera convocar os voceiros da oposición. Tamén é verdade que o señor alcalde, tamén cun argumento moi correcto, di que probablemente nos podemos ter chamado. Eu, entón, a miña culpa, probablemente, o feito de non ter chamado, din por feito que o señor alcalde estaría ocupado e cando tuvera un momento libre chamaría el. Nin chamou, nin convocou, nin nos invitou a esa xuntanza, simplemente o deixo en riba da mesa. Isto é algo que nos compete a todos. Podemos discutir de partidos políticos, das competencias da xunta tal. Nós temos que pensar que se hai unha mina hai que ter un control sobre ela. Se a empresa non cumpre hai que expedientala. E a administración pública de todos está para isto. E se necesita a colaboración de outras administracións, non ten máis que petar a porta desas administracións para que lle bote unha man. Pero non podemos estar no 2014, no 2026, sin ningún tipo de protección. E, encima, vostede fala, me fai un anaco dun balado. Un balado que romperon un balado. Eu pregúntome, que contención ten o balado cunha balsa de agua? Desde a ignorancia supina de non ser técnica. Que contén un balado, unha balsa de agua, unha galería? Usted falou que había un balado roto, que estaba precintado, que había medidas de seguridade. No seu argumentario fai un momentiño, cando yo respondi ao voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Señor alcalde, non me quero estender, vou deixar aquí este punto para, en todo caso, o dereito de réplica, pero non quería deixar de usar a miña palabra para facer unha aclaración cando dixen que a jefa de comunicación deste Concello fixose eco deste problema que tivera eu de semi-scratch. Faltoume levar un pan, non pasou nada, non me deron. Pero a señora Abelleira naquel momento traballaba para un medio, ela non pegou a cartulina ni... Tanto. Perdón, non pegou a cartulina nin quería aclarar isto por souber algún tipo de confusión. Ao contrario, a solidaridade absoluta. Gracias. Sí, ábrese, eu entendo que era unha quenda de réplica. Se por alusións, neste caso, un dos concelleiros quere contestar, que sepa, que pregolle que sea... que ocupe pouco tempo, porque iso influiría no tempo do que dispón, neste caso, o portavoz para a réplica. Aquí vamos a ver, hai 5 minutos que foron moi xenerosos para todos, pero moito, con 7 e pico, medidos por reloj, É dicir, que ora hai unha réplica de 3 minutos, insisto, vamos a intentar, dentro da flexibilidade que caracteriza o funcionamento deste pleno, axustarnos aos tempos. Más que nada por ter un funcionamento normal do que é esta actividade. Bueno,
No Parlamento, sí. No Parlamento, sí. Señor, vamos a ver, vamos a aclaralo. O propio regulamento establece que nos tempos concedidos aos grupos, aos portavoces, se pode intervir o portavoz ou calquera outro concelleiro. Pero, nese caso, lóxicamente, computaránse as dúas intervencións dentro dese tempo concedido. Por iso lle pedía ao señor Lamas que se quere contestar e se sinta aludido que sexa breve, porque o resto do tempo será para o portavoz do BNG. Paso de história. Por daquela, ten gozo o portavoz do BNG. Eso é facer un Heitor Esteban, en toda regla. Pero, mire, vostede na comisión do Parlamento recriminaronlle, chamaronlle mentiroso, non lle vou chamar mentiroso, pero voulle dicir que non está dicindo a verdade. Escritos, houbo máis de dous. Estes dous, que están no rexistro, espera que houve 23 iniciativas parlamentarias. Unha delas, a última, presentou o actual alcalde de Carballo, e vostede estaba ali. Como pode decir esas cousas? Como pode decir esas cousas? Pero mire, voulle ler textualmente o escrito 24 de setembro, xa que o teño aquí. Póñome en contacto novamente, porque houbera recordan, en xaneiro, para informarlle dos perigos que presenta a explotación da canteira de Monte Neme, situada dentro do noso termo municipal debido ao seu estado de abandono e por non executarse no seu momento o plan de restauración previsto na zona. A citada situación conleva graves riscos como poden ser o desbordamento dunha enorme balsa de auga, caídas con desniveis elevados debido á inexistencia de sinalización e de barreiras de protección de barrancos, que seguramente xa coñecen nese servicio porque técnicos dese departamento xa inspeccionaron a zona o pasado mes de abril deste ano. Estas circunstancias pódense agravar coa chegada das chuvias no vindeiro outono e inverno, provocando enormes danos medioambientais e sociais polo arrastre e pola erosión de materiais na zona de afectación da citada canteira de antigua explotación mineira. Por tal motivo, solicitamos dese servizo que adopte as medidas oportunas para que se restaure o citado espazo, así como para que se cumpran as condicións de seguridade e protección na afectación do mesmo. Isto no 2013. Prevía todo o que pasou. Desgraciadamente, non nos fixeron nin caso. Pero é que non nos fixeron nin caso tampouco agora. E mire, señor Lorenzo, esta catástrofe de 2014 tuvo unha consecuencia. Señora Vila, seguramente non hai ninguna expediente de sanción á empresa, porque a empresa era Cotino, por certo, involucrada no caso Gürtel. Ao mellor se atamos fíos, por aí podemos chegar a algunha conclusión. Pero a raíz deste desbordamento do ano 2014, a empresa si fixe un plan de prevención, un plan de emerxencias, que non executou. Desde eso, estivemos esperando por a Xunta até o 2022, que, por sorte, tuvo un fondo Next Generation e agarrouse ao fondo Next Generation para presentar eso. Desde o 22 ata decembro do ano pasado, cero. Empezaron a executar en decembro do ano pasado. E aquí xa acabo, executaron un proxecto que non era o inicial, porque cando se achegaron a mina os membros desta corporación, estaban facendo un bombeo que non estaba incluído no proxecto inicial. Vou dicir outra cousa, señor Lorenzo. Eu creo que poñerse en contra de que se tomen as medidas axeitadas para protexer e salvagardar a xente da costa, sexa de Razo ou sexa de Malpica, sexa de Carballo ou sexa de Malpica, é unha mala solución para o Partido Popular. E digo en serio, usted que pedía seriedade, rigor e todo isto, nas outras mocións, vostedes cando lles tocan mínimamente teñen a pel tan fina que non dan o brazo a torcer nunca. E vou dicir algo máis que non sei se vostede o sabe. Ás 9 da mañán, eu non, pero concelleiros deste grupo municipal estaban ali, do goberno de Carballo. E quenes chamaron as palas foron eles. Quenes chamaron as palas para empezar a limpar a carretera foron eles. Non estaba vostede ni ningunha persona da consellería. Estaban eles e chamaron as palas. E ofreceronlle a axuda deste Concello ao Concello de Malpica para o que fixera falta. Que é o que debe facer unha administración. E estou seguro de que o Concello de Malpica, o señor alcalde de Malpica, Eduardo Blanco, se fora ao revés tamén o faría, fíxase vostede. Pero, cando non se quere ver a realidade, é a realidade moi teimuda. Eu creo que dous accidentes deste tipo, que non son menores, que tuvemos moita sorte, non se deben
a minorizar nin, de alguma maneira, bueno, escurrir o bulto a decir se quere hacer política con isto e se quere montar un relato de non sei que tipo. Non nos fai falta montar un relato. Desgrazadamente, o relato xa son os feitos. O que pretende vostede é montar un relato que non coincide con nada do que pasou. E o Gallar non teñamos que estar esperando moito máis tempo e que finalmente teñamos que lamentar cousas máis graves que danos en bens e en infraestructuras públicas. Ábrese, entendo... No, hai un momento de réplica, agora toca a réplica. No, neste caso, tocalle o grupo propoñente. Ben, a ver, vou intentar ser todo rápido posible. Eu non sabía eso de que se chamaran as palas dentro do Concello, non o sabía. Eu non vou a poñer en dúbida, entón, a disposición do Concello, non? Pero, mire, agora mesmo temos unha execución dunha actuación de 1,7 millóns de euros que se está a facer en este momento. Eso hai que deixalo meridianamente claro. Porque vostedes están dando por feito que a Xunta está normalizando que non se faga nada, pero que non se está normalizando. Nin eu tampouco non se está normalizando. E por eso se están agora executando 1,7 millóns de euros, que se están executando, fondos europeos que se executan. Non como pasa aquí en Carballo, que se deixan escapar as axudas, porque non se executan as obras. Miren, despois de escoitalos, queda claro que aquí hai quen prefire manter un relato antes que aceptar a realidade. Miren, o plan de restauración está en marcha dende decembro. Non é unha promesa, non é un anuncio, non é un proxecto. É unha obra que se está executando a día de hoxe, con maquinaria, con técnicos, con un plan de seguridade e con uns prazos. E, ademais, está sendo executada, como decía, por unha empresa carballesa. Segundo, o proxecto que agora critican, ese proxecto que agora critican que non lles é suficiente, pasou pola oficina técnica deste Concello. E vostedes deronlle o visto bo, e vostedes concederon unha licencia para ese proxecto que agora non lles vale. Ese proxecto que agora non lles vale, vostedes deronlle o visto bo. E non dixeron nada. Non dixeron nada. Porque vostedes tamén podían decir naquel momento que o proxecto que se estaba presentando era insuficiente a todas luces. E non dixeron nada. Estaba ben. Ata ahora. Ata ahora. Ben. É dicir, cando tocou facer o traballo serio, o traballo técnico, o traballo rigoroso, vostedes aprobaron o proxecto. Pero agora, cando toca facer política, vostedes deciden esquecer que ese proxecto estaba correctamente. Miren, vostedes falan como se estivesen na oposición, xa llo digo. E vostedes son goberno municipal. E como goberno, o mínimo que se lles pode pedir é responsabilidade. E non incendiar, como están a facer. E non facer reunións improvisadas e reunións ás espaldas dos grupos da oposición, que temos tanto dereito a estar en elas. Miren, recordo palabras do señor Evencio Ferrero, gran alcalde que tivo Carballo. El dicía, eu entendo que non son benvido a un lugar ao que non se nos invita. Vostedes recordaráno seguramente. Pois nós podemos decir exactamente o mesmo, tanto a voceira do Partido Socialista como a voceira do Partido Popular. Se non se nos invita é que non somos benvidos. E nós non temos que enterarnos polas redes sociais do Concello. Insisto. Vou rematando. Vostedes non buscan mellorar nada. Vostedes están buscando rédito político. Construir un clima de medo e presentarse como salvadores dun problema que xa está sendo solucionando en este momento. E nós non vamos a permitir que se instale a mentira de que a Xunta non actuou. Actuou desde o primeiro minuto e está actuando agora mesmo con obras, con técnicos, con recursos e con un plan de prevención de riscos. Eu anímolle a que acepte a nosa enmenda e que dá a impresión de que nós non presentamos unha enmenda. Miren, ata lle presentamos a enmenda a mediodía por rexistro para que non tuveran a excusa de decir que lle presentamos aquí antes de comezar o pleno, para que a estudiaran ben. E que a enmenda di claramente que se siga executando o plan, que se actualice e que se revise. Ese é o que está pedindo tamén o Partido Popular. O que non podemos aceptar é que se certifique con unha moción, que é o que vostedes pretenden que o Partido Popular certifique votando a favor desta moción, que a Xunta non fixo nada.
e que foi neglixente, porque non é verdad, señor Regueira. A Xunta non foi neglixente. Eu tuve que escoitar no Parlamento de Galicia que a Xunta foi o causante desta desgracia, de que se fixo premeditadamente. Mire vostede o que eu teño que escoitar de algún compañeiro seu no Parlamento de Galicia. Mire, nós, insisto, presentamos unha emenda que, se vostedes a aceptan, vai a salir adiante seguramente con unanimidade esta demanda, porque é unha demanda, a nosa emenda tamén, a que a Xunta de Galicia execute o plan, que o actualice e que o revise, porque é necesario despois das circunstancias acaídas. Nós o que queremos poñer enriba da mesa é solucións e non facer ruido como están facendo vostedes. Só unha aclaración, porque non me gusta que me chamen mentireiro. Eu intento, o que falta a verdade. Eu intento non mentir nin faltar a verdade nas miñas intervencións. Pode ser que en algún momento me poda equivocar. Pero mire, eu teño aquí revisadas iniciativas na legislatura 2024. Señor Lorenzo, insisto, cando me dirixo a vostede, fago favor, é dicir, insisto, ten que ir rematando. Xa remato. Legislatura 2024. O señor alcalde, antes deputado no Parlamento, presentou 7 iniciativas relacionadas co Monte Neme. A maior parte delas relacionadas co parque eólico de Monte Neme. Eu, se me permite, gustaríame decir algo que poñía vostede... Está excedendo con moito os tempos concedidos a todos os grupos. O funcionamento do regulamento deste pleno... Non quere saber o que poñía vostede nas iniciativas? Vamos a ver, señor Lorenzo, insisto, vamos a ver, o regulamento o que busca é precisamente que se poda expresar dunha maneira tranquila e sosegada e defender cada unha das súas mocións. Hai un turno de réplica que está fixado polo propio regulamento e que, insisto, superámolo en máis de 2 minutos. Vostede, algo máis. Se queremos que isto funcione, que os plenos sexan ordenados, insisto, o tono tamén é importante, pero os tempos tamén. Neste caso, toca a réplica final ao grupo do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Bueno, nós tuvemos que escoitar aquí, pedir prudencia, agardar os informes técnicos, pero a prudencia realmente non pode ser un escudo para tapar 12 anos de inacción desde o noso punto de vista. O que aconteceu 31 de xaneiro non foi un castigo debido nin un accidente imprevisible, senón que entendemos que foi un feito absolutamente previsible. Ademais, xa se leva notificándolle, comunicándolle a Xunta de Galicia, o Departamento correspondiente, a Consellería correspondiente, que este peligro estaba pasando. E, además, hai unhas semanas pedironse explicacións na Xunta de Galicia, no Parlamento de Galicia, por parte do grupo propoñente da moción e, neste caso, do Grupo Socialista. E que denunciamos? Pois denunciamos que, ademais, nos entendemos que é un comportamento, un patrón de comportamento da Xunta de Galicia. Non é algo illado. Podemos mirar ao redor e podemos ver que este seguimento de rehabilitación das minas que hai por Galicia adiante, que ao mellor habría que poñerse máis serio, contratar máis persoas ou destinar máis recursos. Vostede ven a dicir que, señor Lorenzo, hai 1,7 millóns de euros destinados á rehabilitación de Monte Neme. Seguramente non sexan en absoluto suficientes. Hai un plan de restauración que comenzou no mes de decembro do 22 de 2014, mi madriña querida, calquera se pode levar a mans a cabeza co risco que isto conleva, pero é que ademais vostede di que a Xunta de Galicia, o goberno da Xunta actuou rapidamente, etc. Sí, señor, claro que sí que actuou rapidamente, pero logo da catástrofe. E seguramente sacando fondos de emerxencias, porque xa era unha emerxencia, xa era algo que de prevención de riscos, xa era unha emerxencia, xa non tiña nada que ver co Departamento da Consellería que leve minería. Entón, eu creo que isto deberíamos reflexionar todos, non solamente a Xunta de Galicia, senón tamén as outras administracións, e tamén quería facer un inciso cando falou vostedes que o proxecto técnico firmouse aquí. Hombre, se o proxecto técnico que presenta a Xunta de Galicia cumpla a legalidade, vostede quere que prepariquen uns técnicos do Concello de Carballo? Hombre, non o sei. Eu non sei se 1.700.000 euros son suficientes, pero eu dou por feito que ese proxecto estaba presentado correctamente como é debido para que o avalaran os técnicos do Concello de Carballo, non o sei. Pero, bueno, en todo caso, nos vamos a votar a favor da moción
Eu simplemente lles quería poñer en riba da mesa, vamos a sosegar o ánimo. Eu creo que aquí vimos a defender todos os intereses da cidadanía. Eu non fun, ti non foches, eu teño razón ou non teño razón. Háganselo mirar e, señor Lorenzo, que en este caso defende a labor do Goberno da Xunta de Galicia, o meu respeto absoluto pola súa labor, pero realmente reflexione que seguramente que a persona que usted mañán poida tomar un café ou unha caña, pasado mañán pode caer a mina encima e non o volva a ver diante que este enterrado. Fagan caso, estas cousas hai que ter moito cuidadiño con elas, porque son movimentos, corrementos de terras, corrementos de agua, que están na man da natureza e a acción do home non pode prever, simplemente pode axudar a corrixir. Gracias. Ben, Tócame. Presentei a moción, remato eu. Eles levan 2 turnos. Bueno, sí, é verdade, toca así. Perdón, disculpe. O reglamento, bueno. No, como que o reglamento é así? Mire, señor Lorenzo, o medo, usted aludía ao medo. Pero solicítase. Como que non? Sí, vamos a aclarar isto, é dicir, que... Claro que é o terceiro xa, Non, como que non fixeches? Eu non estou en contra de que, señor Regueira, eu non estou en contra de que peches. Eu considero que debería, pero a mí non se me dou a falar. Bueno, pois dache. Vamos a ver, vostede falaba do medo. O medo, desgraciadamente, ten os veciños. Pasoulle 2 veces e podes pasar 3. Mire, nós non aceptamos a súa emenda por unha cuestión moi clara. A nosa emenda é dunha claridade meridiana. Vostede fala de revisar se é preciso, non asume que teña que revisar, de seguir executando a actuación de emerxencia. Está claro que a do 2025 fracasou estrepitosamente. Algo fixeron mal ou mal está o plan. De recuperar a estabilidade ecolóxica, se non hai estabilidade ecolóxica, non había estabilidade ecolóxica. E falan vostedes, porque trae a mesma emenda que presentou no Parlamento, nun cuarto punto de unha oda á minería sustentable. Aquí non estamos falando de outras minas, como falaron no Parlamento, aquí estamos falando desta. É dun plan para esta. E mire, o dos veciños e veciñas, home, nós aquí sufrimos visitas institucionais onde nin a alcaldía estaba avisada. Nin a alcaldía estaba avisada. Non os grupos, non estaba avisada a alcaldía. Mire, a súa emenda, vamos a tomar como emenda, pero realmente é o que chaman agora, chamamos, os que traballamos así en turismo, en cousas así, chamamos de greenwashing, que hai moitas empresas que lle poñen o sello eco a súa actividade, pero realmente de eco non ten nada. Vostede presenta aquí un escrito para suavizar e para lavar a cara da Xunta, que durante moitísimos anos non actuou, e que cando actuou, desgraciadamente para ela, veuse outra catástrofe encima. Pero a actuación é de decembro. A anterior fora do 2014. É dicir, hai un mes que foi esta. E hasta aí, nada de nada, señor Lorenzo. Estamos falando dunha cousa moi grave. O que non é normal é que vostede, cando o Concello ten un problema, como moitos que aparecen aquí, rogos e preguntas e mocións, vostede adxectiva ese problema de irresponsabilidade, deixadez por parte do Concello, mala xestión, mala planificación, mas para Monteneme todos eses adxectivos non valen, según usted. Estamos falando dunha bomba de reloxería ambiental. Unha bomba de reloxería ambiental, que non sabemos aínda as consecuencias. Por lo tanto, tampouco a nosa moción non pretende cousas que non se poidan cumprir, é unha cousa moi normal. É simplemente poñernos do lado das veciñas e veciños, non só de Carballo, tamén de Malpica. Ben, eu simplemente, para rematar, dicir que, bueno, eu creo que insisto en que o debate debe ser sosegado por toda parte de todos os grupos e hai determinadas cuestións que cando se fai referencia aquí a que un proxecto como este pasou polo Concello, hai que dicir que unha licencia urbanística non converte o Concello en director da obra. E que a intervención municipal, cando neste tipo de proxectos, limítase a comprobar cuestións formais de encaixe co planeamento e coas normas locais. O proxecto técnico redacta nos especialistas, aproba a Xunta e executa baixo unha dirección de obra nomeada no ámbito autonómico, a responsabilidade da Xunta de Galiza, obviamente.
Falaba vostede de relato. Eu creo que aquí o relato único que se intenta facer é, de alguma maneira, con esta moción, con esta enmenda que se presenta por parte do Partido Popular, é descafeinar unha moción que a única preocupación que ten é conseguir... Espera, que estou... O artigo 35, neste caso 5, di que o debate do asunto pecharase con unha intervención da alcaldía. Estou no exercicio da palabra. Rogaríalle que respetase o meu turno de palabra. Insisto. Eu creo que non está pisando a nadie. Eu entendo... Vamos a ver. Eu creo que se levamos este tema... esta maneira de funcionar, a crispación, eu creo que non vai ser bo para ninguén. Non quería chamarlle, por favor, non quero chamarlle a orde, porque eu creo que non é necesario. Nunca foi necesario, moi poucas veces. En todo o tempo que estuve neste pleno, xa foron uns cuantos anos, vin que tivera que chamarse a orde ninguén. E creo que non debe ser tampouco hoxe o día. Non estaríamos dando un bo exemplo. E máis despois de haber votado iniciativas como a primeira. Insisto, a realidade é que o relato, aquí o que se está falando é dunha emenda que vostedes presentan que o que fai é descafeinar o que se busca con esta moción do BNG, que é, basicamente, asegurar que os veciños e veciñas, neste caso de Razo, de Nétoma e os de Malpica, non corren perigo. É tan fácil como iso. Iso é o exercicio de responsabilidade que nos compete a nós tamén como goberno. Exixirlle a quen corresponde responsabilidade. É o que estamos facendo coa Xunta de Galiza. Se vostede non entende así, se o partido, o seu grupo, o de que vostede é portavoz non o entende así, pois, moi ben, terán de dar explicacións aos veciños e as veciñas de Razo e tamén de Malpica. E pouco máis que dicirlles que a xuntanza dos veciños era unha xuntanza que foi convocada en redes sociais. Nos aparecemos o mismo día que nos avisou o 112, a media hora estábamos, neste caso, ao pé das minas, das balsas. A partir de aí, lóxicamente, a única preocupación que tiñamos era que se garantizase a seguridade dos veciños e das veciñas. E foron os veciños de Razos que nos amosaron esa inquietude. Por eso, esa convocatoria pública que estaba aberta a todo quen quixese, estou seguro que vostedes poderían haber asistido porque seguro que tiñan coñecemento da mesma, e ali simplemente o que se expuxo é o que se viu o sábado que cando rompeu a balsa. Única e exclusivamente. Nin alarmismo, nin outra cousa. Expoñer o que sabíamos. Porque o resto da información que tiña este Concello foi a través da prensa. Porque a Xunta de Galiza non nos comunicou absolutamente nada ata o día de hoxe. Pasamos a votar, polo tanto, entendo que se rexeita a emenda do Partido Popular, vótase, polo tanto, a moción, co voto a favor do Partido Socialista, voto en contra do Partido Popular, en este caso, co voto a favor dos 13 concelleiros do BNG. Apróbase o punto número 7 da orde do día. Punto número 8. Informe de Tesorería e intervención sobre o cumprimento dos prazos establecidos na Lei 15/2010, polo que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais correspondentes ao cuarto trimestre do ano 2025. Dación en conta. Aquí non hai, lóxicamente, debate, simplemente incidir en algunha cuestión que creo que é importante e que é poñer en valor o período medio de pago, neste caso, que é de 21,50 a proveedores, que é de 21,51 días. Lóxicamente, isto é polo bo traballo que se fixo desde que se fai e que se fixo dende servizos económicos. Agradecerlle o seu traballo. O punto número 9, informe rendido ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas en cumprimento do artigo 16 da orde MAP 2015-2012 de 11 de outubro, execución do cuarto trimestre 2025, dación en conta. Tamén a dación en conta, polo tanto, pasamos xa ás resolucións da Alcaldía. Expresamente, resolución 164/2026 de 21 de xaneiro, inventario municipal de bens do Concello de Carballo, alta das parcelas de cesión obrigatoria resultantes do proxecto de compensación da área de reparto do sector sur-D/S-14 Calvo. Expresamente, resolución 284/2026 de 4 de febreiro, inventario municipal de bens do Concello de Carballo, alta do vehículo Nissan Navara con matrícula LNK, cedido pola Xunta de Galiza ao Concello de Carballo. As ditadas entre o día 21/1 do ano 2026, número 146, e o día 16/2 do 2026, número 406.
Punto número 11, acordos da Xunta de Goberno Local, actas da Xunta de Goberno Local do 12 do 1 do ano 2026 e 26 do 1 do ano 2026. Hai dous rogos, neste caso, un que entrou por rexistro do Partido Socialista e un rogo in voce que se solicita, é así, por parte do BNG. O Partido Socialista, por rogo. Sí, gracias, señor alcalde, por admitilo. Usuarios da Praza de Vigo coméntanos que hai abundante verdín tanto nos bancos como no chan, nas careiras, e o que fai que se torna esbarradío e perigoso. E rogamos que se realice o mantemento adecuado para solucionar este problema. Ben, bueno, neste caso foi culpa da chuvia. Seguiremos como se está realizando no resto de rúas e espacios públicos, pois cos baldeos de beiras rúas e o recapado de beiras rúas e a limpeza de mobiliario, sea marquesinas, sea fontes públicas, sea neste caso tamén de mobiliario como son os bancos. En calquera caso pasaremos a revisar se vemos se realmente cae risco, pois actuaremos xa antes de... Vale, moitas gracias. O rogo in voce. Antes quería contestar por alusións, ahora meto como rogo. Como rogo sí que vou decir o que queira decir. Pois, hombre, vostede poderá decir, pero vamos... Teño dereito a eso, me parece. Xa digo, era por alusións. Eu sinto moito, pero se é un rogo, pode contestar, pode facer ese rogo, pero eu creo que non pode vostede... Non, eu non vou abrir nada, eu vou decir o que tiña que decir, a contestación que se falou de. Non, pero está fora do debate, señor Lamas. Vou facer a miña. Señor Lamas, está vostede fora do debate. Pois quítamo, eu sinto moito, pero é que non podo deixar de decir. Non, pero é que a mí aí, personalmente, acusou, o sea, dixose que eu era un listillo. Personalmente no debate dixo o considero listillo, sabemos de que se fala. Eu creo que está fora do debate. Eu vou contar un relato... Está fora do debate, señor Lamas. É unha cuestión que xa está debatida. Non estou no debate da moción, estou nun rogo. Ben, pois daquela manifeste cal é o rogo e nada máis. Pero cal é o rogo? Vale. Bueno, vamos facer. O rogo, sí. O rogo, sí. O rogo, claro. Bueno, pois... Primeiro, que son con... Perdón, agora estou falando. Primeiro, que con moito orgullo son un labrego con sorte, con moita sorte. Vale? Pola parexa que teño, que era titular da explotación. Esa é a miña titulación. E son, en todo caso, un enxeñeiro da vida e do sentido común. Non me creo outra cousa. Non teño título ningún. Porque o que usted acaba de decir aí xa dixo a señora conselleira no debate. Señor Lamas, insisto, se vostede ten un rogo, formule o rogo. Vou facer o relatorio de chisme con datos. Señor Lamas, está vostede fora do debate. É dicir, insisto moito, se vostede ten un rogo, pode formulalo. Se non, baixo a miña responsabilidade, que neste caso, como presidindo este pleno, impídeme concederlle a palabra. Se salvo que vostede faga un rogo. Que se tome nota desto. Rogo que se tome nota desto, como fai, acabas de facer de limpiar unhas aceras. Se tome nota... Pero daquela en que consiste o rogo, señor Lamas, de verdad, que eu... Quero explicarlo, se me deixa. Primeiro, son os feitos, que era a visita que se fixo no inverno 22, un seguimento á mina, fixose un seguimento e veíase que había o risco... Señor Lamas, sinto moito, non é un rogo, non lle podo permitir o uso da palabra. De acordo, vale, xa está.